Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Eres transportista profesional? ¿Trabajas con tu coche, furgoneta, camión? Resolvemos todos tus problemas, de todo tipo y de todas las marcas. Arosa Diesel, los mejores especialistas en tacógrafos e inyección diésel. Grupo Junquera. Estamos de volta, facemos esa primeira avaliación do que foron os últimos 4 anos desa última legislatura e agora imos mirar cara ao adiante o que pasará despois dese 24 de maio. É difícil de sabelo porque aínda non sabemos cal é o resultado, pero polo menos imosles amosar cales son as propostas que os candidatos aquí presentes dese Concello teñen para todos vostedes si consiguen acadar esa representación no vindeiro 24 de maio. Cales serían, en primeiro lugar, señor candidato do Partido Popular, as medidas que considera que debería poñer en marcha o seu partido si gañase esas eleccións en materia económica? Que propostas ten? En materia económica, a materia económica así posta en paréntesis, así, claro, non é algo sustancial en un Concello. Isto ten que ir dentro dun contexto, e o contexto está claro que a recaudación o que administra un Concello ou ben da aportación do Estado ou ben das outras administracións, a Xunta ou a Diputación, ou o que recauda por impostos. Que sectores habería que potenciar? A aportación do Estado está a baixa, está estabilizada, pero ten unha merma importante nos últimos anos. A aportación da Xunta exactamente igual. Pois a Diputación pois si é que vai salvando un pouco os concellos. As outras aportacións que veñen dos impostos, porque non hai outros ingresos, salvo que o Concello, e nós eso temos diseñado, a única salida para ser un Concello sostible, o Concello de Barro, palabra que está moi de moda, básase en 2 puntos. Unha, o desarrollo de San Antoniño, e outra, o desarrollo dos polígonos que están en marcha en 2, que non é só do UT da Curro, porque recordad que hai un polígono privado tamén en Sequeiros na Portela que está ocupado a un 70%. Un día destos, pois ao mellor, algún ten unha sorpresa por aí porque hai unha gran empresa que quere asentarse ali tamén. Entonces, nós vemos que o desarrollo do Concello, a sostenibilidade do Concello pasa por esos 2 puntos. Por un lado, o do polígono é un tema pechado,
habría que decirlle, preocupanlle dos impostos e dos catastrazos, pero non lle preocupa canto tuvo que gastar o Concello, e a propia Diputación, pero sobre todo o Concello, en volver a reaprobar o tema, en volver a gestionar o tema, en sacar unhas sentencias favorables, porque a alguén se lle ocorreu, había que preguntarlle aos dous a quen está ligado con eles, cando se presentou a denuncia, engañando a xente, dicíndolle que ese polígono non podía ir para arriba, porque para aí va a vir celulosas. Manifestación dun conselleiro do Bloque. Recientemente, un aspirante á alcaldía de Pontevedra por parte do PSOE ven dicindo que a fábrica esa de compostaje de Pontevedra, que un sitio ideal é o polígono de Barro. O polígono de Barro non está feito para iso. E, de feito, aí hai unha empresa anunciando non, está en marcha, que aí está, que traerá postos de traballo importantes para Barro. Eu vou a decir o mismo, só un minuto. O desarrollo de Barro e a sostenibilidade de Barro en tema económico pasa por dous puntos. A consolidación e desarrollo de San Antoniño, coa modificación puntual número 2, que ambos os dous votaron en contra, e a consolidación do polígono que o atrancaron canto quixeron. Queda claro? Ben, só puntualizarlle ao señor Landín que o BNG a modificación puntual número 2 non votou en contra pola verdadeira chapuza que supuxe toda a tramitación. Mellor non volver a iso. Vale. Que en todo caso o do polígono, e tuvemos un debate moi longo sobre eso fai 4 anos aquí, porque estaba a cousa fresca, veu a corrixilo o señor Louzán, que ao final foi o que entrou en diálogo cos veciños que estaban preocupados polos usos que podía ter o polígono, cando o señor Landín nunca o recibiu, e iso dou pé a que seguramente tuvera o polígono moitos tropezos. Se houbera tido un pouquiño máis de diálogo coa xente, igual a cousa para Barro hubiera ido mellor. En todo caso, se tuvo atrancos o polígono foi por a chapuza no diseño del e pola falta de servicios, porque foi un tribunal que lle dixo que non se podía tramitar así. En todo caso, que se meta co tribunal, que do Bloque non é o presidente do tribunal, nin o xuiz que dixo a sentencia. Iso é un problema que ten el, non? Igual que o outro polígono que xa o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulou do plan de saneamento, ou, perdón, do plan de urbanismo ali na zona de Sequeiros. Ben, aí, a nivel económico, evidentemente, é un concello que detía moitas posibilidades, non? É un concello que está situado moi perto de Pontevedra, en unha zona moi dinámica deste país, e que, se tuvera unha xestión correcta, se tuvera unha xestión correcta, seguramente o longo de 32 anos, pois Barro xa tiña que ser moito máis do que é. O problema é que 32 anos de goberno dan para vivir crisis, como estamos vindo agora, pero tamén dan para vivir moitas épocas de bonanza económica. E o goberno do PP nunca foi capaz de aproveitar a bonanza económica para dotar a Barro de servicios e dos equipamentos necesarios para que fora un concello máis atractivo para vivir e donde xerar máis postos de traballo. É evidente que o problema que ten o alcalde é a herencia recibida. Si votaron en contra de todo, votaron en contra do polígono, votaron en contra da modificación puntual, e a herencia recibida, eu non sei se podo explicarlo, xa sei que non lle gusta, pero non é que lle gusta, é que é a realidade, somos do non a todo, non, Baroso non a desfeita, o Instituto no monte, pero ai, Dios mío. O problema que ten o señor Landín é a herencia recibida. Sabemos que todos os gobernos, cando chegan a gobernar, teñen o problema da herencia recibida. Cal é o seu gran problema? Que a herencia recibida é del mesmo. A herencia recibida vamos solucionando día a día, e está solucionando día a día, a pesar de que estades continuamente tratando de bloquear o tema. A pesar de ter maiorías absolutas durante 32 anos, non foi capaz de executar moitas cousas. E só dous apuntamentos sobre o que hai que facer. O que hai que facer, evidentemente, que eses polígonos se enchan empresas canto antes. O BNG presentou fai uns meses unha proposta de incentivos económicos para todas aquelas empresas que se asenten ali e creen postos de traballo novos no Concello. Hai moito que facer co agro, porque o que temos que facer é a nosa potencialidade económica, que é que o noso agro pode producir, hai que favorecer a creación de cooperativas, hai que potenciar o comercio local e, sobre todo, o turismo. A festa do viño que se creou no seu día para potenciar os viños do Concello, hoxe en día non cumpre esa finalidade. Nos presentamos unha moción fai tempo para o reorientar a cara aí e se é algo que intentaremos levar a cabo. Partido Socialista. Bueno, nada, vou a centrarme nas propostas porque eu teria algo que decir co tema do polígono, porque teño un papel donde fala de como se sacou para diante o polígono e os problemas que houve todo, pero vou a centrarme nas propostas porque senón o tempo non chega
e vamos a dar a nosa proposta para que os veciños de Barro poidan entender. Concordo en cousas co BNG, do tema que fala do agro, compartimos aí inquedanzas, e nós vamos apostar incluso máis alá pola agricultura ecolóxica como unha maneira de que en Barro, aparte de haber uns polígonos, que vamos a falar tamén agora deles, poida haber tamén unha xente que se pode dedicar ao agro. Dedicarse ao agro, pero dunha maneira que a xente non produzca o produto baixo unha calidade, baixo un produto, unha marca que vamos a quitar ao mercado, que se vai chamar Barro Más, Barro Calidade, donde vamos a intentar producir produtos de calidade de horta e de tipo de plantacións que poidan ser beneficiosos para o Concello de Barro. Tamén, para eso, vamos a intentar desde o Concello crear unha Concellería de Medio Rural ou o propio alcalde ser a persoa encargada de crear unha especie de rede de venta e intentar falar con grandes superficies, caterings e empresas que poidan comercializar o produto agrícola ecolóxico. Ten que haber unha garantía de venda e aí quen mellor que o Concello para podelo facelo. Ao mesmo tempo, temos unha plaza de abastos e temos un mercado en Barro, un mercadillo que se celebra todos os domingos, que é un mercadillo que ten bastante éxito e que nós queremos cambiar a ubicación, cambiar a forma, cambiar o formato que ten, a xestión, pasar dunha xestión privada que está nas mans dunha asociación que o leva dunha maneira un pouco mal xestionado, é dicir, non cobra as tasas que ten que cobrar, non lle paga o Concello, e entonces creo que temos un problema grande con ese tema. Entonces penso que vamos a abrir a plaza de abastos para meter ali os produtos ecolóxicos e aproveitar os mercadillos do domingo para ampliálo pola mañán e ali poder vender eses produtos hortícolas de Barro. E con respecto ao tema dos polígonos industriais, tamén é verdade que hai o polígono de Sequeiros. No polígono de Sequeiros parece ser que sí que hai unha empresa bastante grande que pode ser que cree 10 ou 15 postos de traballo en Barro nese polígono, polo que teño falado con algún empresario da comarca de Pontevedra, e pode ser unha boa iniciativa que xa unha empresa aparezca por aí, e ese vai ser o noso camiño. Eu, como alcalde de Barro, nos próximos 4 anos, encargareime de xestionar con empresas, viaxarei por onde faga falta para conseguir empresas para o noso Concello. Entendo que non van dicir o nome desa empresa que pode instalarse ali. No, a empresa que está aí é Freud, así de claro, porque é conocido, é público, está aí. Non me refería a Freud vai crear máis de 10 postos de traballo. Freud é unha empresa que vai ao polígono Barro Meis. 500 postos de traballo, eu que di a empresa. Pero hai que dicirlle, eu quería dicirlle aos dous que Freud non veu pa Barro caída do ceo. Freud veu pa Barro porque no ano 2003, co votos en contra do Bloque e do PSOE, en aquel momento, Barro fixo un plan xeral. Co voto en contra dos dous grupos, como de todo. Calquera cousa que se fai en Barro máis alá de cambiar unha bombilla ou botar un pouco de asfalto nun bache dunha pista, ten ou como moito a abstención, e senón o voto en contra. Entonces, que estás dicindo? Se che votamos o outro día a favor en Balbón dunha cousa que vas facer con cargos presupostos do ano pasado e che votamos a favor. Pero que estás dicindo? Non digas tonterías. En este momento estamos falando do polígono... Non digas mentiras. Nós non votamos non a todo. En este momento están as cousas que son interesantes para Barro, no pleno de Barro se vota por unanimidade moitas veces. Están falando de polígonos... Non digas cousas que non son verdade. Están falando de polígonos que non son verdade. E o tema do polígono xo solucionaron os veciños. Xo solucionaron os veciños nunha reunión. Pedimos firmas para ter unha reunión contigo. Vamos a ver. E non aceptaches. Tuveches que pedir unha solución chamando a xunta de portavoces. Cantas veces convocaches a xunta de portavoces? Cantas veces? 3 para sacar as castañas do lume. 3 veces. Espera un momento, mira. Queremos desarrollar San Antoniño. Se lle di aos veciños que a ponte de Balbón é unha ponte que vai a ningunha parte. Dito polo PSOE, corroborado polo Bloque. Estarían encantados en este momento que a ponte de Balbón se tirara. Terían a campaña feita, vendo ali uns tíos a picar. Se lle di aos veciños que van a crear postos de traballo que os polígonos. O último servicio que se está facendo, que lle faltaba, era levarlle a electricidade ao polígono. Levaron a línea de alta tensión ao polígono que se está facendo, financiada, adjudicada, unha empresa facendo, e fai 15 días se envenena aos veciños de Balbón, se envenena... Bravo. Bravo. Non é verdade. E se lle vai dicindo que facer unha línea soterrada, Ti fala cos veciños de Balbón, non te vou deixar falar para contar mentiras. Eso é unha mentira.
Déixame falar un Ti momento. vai a Balbón e fala cas persoas que conoces ali e vanche decir a verdade. Déixame A falar verdade non é, se nós temos unha reunión con persoas explicándolle unha situación e votamos a favor de unha mellora en Balbón. Imos compensar... No, espera, son 30 segundos. 30 segundos solo. Decirlle que queren polígono, queren puesto de traballo e van a Balbón a envenenar a xente. E os digo, mira, nós temos aquí para simultaneamente que se fai a electrificación, que se pasa a línea de alta tensión por aí, enterrada, que moitos pobos pasan anos demandando que lle enterren as líneas de alta tensión. Monteporreiro pasou anos esperando que lle enterrara a línea de alta tensión. Bueno, se fai unha línea de alta tensión enterrada, se vai a envenenar a xente e no momento que se lle propón no pleno, que se lle propón no pleno facer e aproveitar para pasar o tubo de saneamento, o bloque se abstén. Gostaríame aclararlle un pouco. Gostaríame aclararlle un Se pouco. votamos a favor no pleno deso, Arrastrado. se votamos a favor no pleno deso, o bloque se estuvo. José Antonio, por favor. Gostaríame aclararlle un pouco. Mira, o bloque abstense cando as cousas se ve que son unhas chapuzas completas. Chapuz, toda e entón, chapuz, todos son chapuz. A carretera de Percanai foi unha chapuza durante 5 anos. Aí estuvo atrancada por culpa túa. Igual que a cidade deportiva, atrancada por culpa vosa. O sabe todo o mundo. Seguimos ao mesmo que quedamos antes. Un alcalde que leva 32 anos gobernando con maioría absoluta pretender que 3 concelleiros do bloque que están na oposición lle impiden facer cousas é a disculpa de mal pagador de quen é incapaz. Se me denunciaste seguido. Nunca o bloque presentou unha denuncia no Concello. Non fai como os candidatos do PP en moitos sitios, que fan oposición a través dos xulgados. O bloque nunca fixo oposición a través do xulgado. Ahora, a cuestión é, esa é a demostración de que un alcalde recoñece a súa incapacidade e a súa incompetencia. 32 anos de maioría absoluta e a culpa de que eu non fixen, non fun capaz de facer, é da oposición que ten 3 concelleiros. Pero vamos a ver, ti mira Pavarro, fai 32 anos e mira hoxe. Vamos a falar do Peixón. Mira Pavarro, fai 32 anos evidentemente o bloque votou en contra, eu non estaba de portavoz, votou en contra daquela. Curiosamente un Peixón que o bloque levaba pedindo desde o ano 91 e que tardaron en recoñecer o goberno do Partido Popular e que un Peixón era necesario. Pero claro, o Peixón que hoxe en día se dá como fallido. Como fallido? Un Peixón fallido. Por que fallido? Ten un polígono industrial que estaba plantexado no planeamento urbanístico que ello acaba de anular fai 4 anos o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Un planeamento do San Antoniño que diseña unha zona urbana donde non teñen previsto que resulta que a xente que ven circulando por a Nacional 550 ten que cruzar para esas rúas. Leva habido dúcias de accidentes por culpa do que o señor alcalde non se deu conta de que había que facer accesos correctos para esas vivendas da parte de abaixo do polígono aí. Están planificados. Hai parroquias como Mar de Curro, que hoxe en día teñen estrangulada a posibilidade de construir máis e será algo do que plantexaremos o bloque se nos toca gobernar e iso agardamos a partir do 24 de maio esa modificación para que se poidan as parroquias que teñen estrangulado a súa posibilidade de medre que poidan ter núcleos rurais máis ampliados. Agora ben, como eles dedicaron moito tempo a esas cousas raras que estuveron a facer aí, a mí gustaríame explicar unha cousiña. Hai que gobernar con planificación. E cando se fai un plan de urbanismo, hai que pensar que se queres facer unha ponte nun sitio concreto, tens que ter no plan de urbanismo. O que non pode ser é que ti a fagas e logo che veña o urbanismo do PP e che diga eso é ilegal e ilegalizable. E agora aproban unha modificación puntual número 2 onde incluyen, pero que evidentemente ten unha inseguridade xurídica terrible. Porque se alguén se pode presentar algún contencioso, ao mellor túmbanllo en calquera momento. Agora, o problema é de facer as cousas ao trantrán, a chapuza, sin os permisos. A ver, como un alcalde lle pode pedir a un veciño que pida licencia para unha obra se ese concello está recibindo multas continuamente para facer obras sin licencia? Como pode facer un edificio durante 20 anos que iba a ser un centro, un edificio multiusos e casa da cultura e ao final acaba sendo o concello que é unha obra que durante 20 anos non tiña nin proxecto, nin orzamento e nin expediente no concello dele. Esa é a chapuza permanente. José, sobre o Peixón, quere apuntar vostede unha cousa? Sí, a ver, sobre o Peixón, nós temos, eu pensei que iba a ir na parte final, por eso non estaba dicindo nada, nós po Peixón temos dúas cousas. A ver, temos unha proposta clara que é a recuperación de un casco histórico en Barro e eliminar as desafeccións de Fomento, que son en Porráns. Nós Porráns, que foi un núcleo histórico de Barro, gustaríanos convertilo, é unha zona que ten un movimento económico importante, hai ali unha ferretería bastante conocida que traballa moito e penso que é unha zona que habría que recuperala para asentar población nesa zona. Ao mesmo tempo, consideramos que en Barro pasan dúas cousas. Hai un proxecto que se lle botaron
encima a un goberno bipartito por facer un proxecto que heredáramos de Feijóo, que era o proxecto da APO 531, e resulta que ese proxecto que a nosa delegada naquel momento, Isabel Domínguez, en reunións cos veciños, decide mudar, e o PP ven e di, pois sí, hai que mudalo e incluso melloralo. Collen, fan un proxecto, veñen a Curro, parroquia de Curro, a presentar ese proxecto por varias veces, hai unha promesa do alcalde de modificar o plan xeral en Curro para que se poida eliminar as desafeccións das carreteras, hai xente que ten ali a casa, non sabe se lla van tirar, se non lla van tirar. Temos un problema nunha estrada, que é a estrada de máis tráfico, unha das estradas de máis tráfico a nivel autonómico, e eu sí sei que, bueno, na inauguración do Concello, o alcalde lle insisteu, a presidenta da Xunta, a reparación e tal, pero é verdade que se quedan palabras banais porque non se fai nada, non se fai nada con ese tema. E aparte, a promesa que fixeches en Curro aos veciños de Curro, aquel salón abarrotado co presidente da plataforma de testigo, a máis moita máis xente, dicindo que se iba a modificar o plan xeral, fixeches modificacións, xa levamos 3 modificacións, é verdade que a terceira é moi necesaria para que frois asente co aparcamento e tal, e non xa está feita, é aprobada por todos, non? Pódelo decir. Esa aprobaste a todos. Por todos, vale. Foi o único. Non, máis cousas, un día fago che queres un resumen das actas todas, faino ahora. incluso xa aprobamos cousas que ao mellor, como no tema do que nos dan caña aquí tamén, non? Entón, que quero decir con isto? Que a nivel do plan xeral, penso que hai cousas que temos que pensar que é a maneira de como vai crecer Barro, e penso que tanto o tema de Porráns, que é unha cousa que se debe estudiar, se debe pensar, sobre todo porque aquelas vivendas todas que hai ali non se pode facer nada nelas, hai que estar afectadas. O peor que lle pode pasar a un concello é non ter un plan xeral. O plan xeral é un documento dinámico, é un documento para ir adaptando según vai evolucionando o tema. Un plan xeral, e mirade po lado, hai por aí concellos ao lado que levan o mismo grupo de goberno 12, 15, 16 anos. Sí, plans que non ten que aprobar, non? É que foi o primeiro que prometeron, o primeiro a chegar, nós ímos facer un plan xeral novo. Levan 16 anos e non o fixeron. Quen aproba o plan xeral? O plan xeral aproba a Xunta de Galicia, o plan xeral hai que botarlle peito, hai que botarlle peito para elaboralo. Hai unhos que se aproban e outros non. Perdón un momentiño, hai que botarlle peito para elaboralo. E é moi fácil votar en contra, porque, claro, o plan xeral, sobre todo no rural, e nas cidades exactamente igual, pois por algún sitio ten que cortar. É o fácil de decir, non, nós imos modificar o plan xeral. Vale, imos a modificalo, pero hai que partir un principio que hai que ter un plan xeral. De acordo. E se hoxe temos algo en Barro, volvo a decir, si San Antoniño, Medre, si Barro é dos concellos único, dos concellos rurais, excepto Pontevedra, que creceu, o único concello da zona, Caldas, perde habitantes, Moraña, perde habitantes, Campo Lameiro, non se dixo, Cotobada igual, Barro aumenta habitantes nos últimos 10 anos. É o único da zona. Se en Barro hai a posibilidade de que viñera xente de outros sitios a sentarse ali e mantemos a población, a superamos, é gracias ao plan xeral. Gracias a ver o Concello aberto o cascarón e haber comprado a finca da Crega que vos encargastes de andar de excursión en excursión co candidato que tiña desde aquela, dicindolle á xente, aí ten, sabe Dios canto ganou o alcalde, o negocio do alcalde na finca da Crega. Igual que fixestes con outro, igual que fixestes esas suposicións, as invencións de Landín eso é claro, hai xente por aí. Para procurar disculpar a súa incompetencia, se collía as excursións e se collía o micrófono e se decía, mira, o negocio do alcalde foi a única posibilidade, exactamente igual que Barosa, a gran desfeita de Barosa, e agora se vai de guía ali a decirlle, mira, o que temos en Barro, exactamente igual co Pazo da Crega, e agora se vai ali a facer exposicións, é un cantado de que vaiades ali, pero polo menos reconocede que algo en Barro se fixo ben, reconocede que algo se fixo ben. Vamos a ver, cando eu decía do plan xeral fallido en moitos aspectos, é porque é certo que un plan xeral é dinámico, pero é dinámico según as circunstancias que van aparecendo novas. O que non apareceu nova é a Nacional 550, que xa pasaba por ali e había que darlle servicio para que os coches accederan ás rúas da parte de abaixo do casco por esa Nacional 550. E non ter previsto onde iba a haber ese cruzamento, pois evidentemente é o que significa que estaba un plan fallido. Que logo,
que non se deixara terrenos para aumentar o colexio, evidentemente, é un plan fallido en moitos aspectos. Ahora ben, hai unha cuestión. O plan xeral é fundamental e nos pedímolo desde que entramos na corporación, que bastante tardou o PP porque non o fixo como tiña que facelo. Ahora, que nos votáramos en contra non significa... En Pontevedra va desde 16 anos sin el. En Pollo, outros 20 sin el. Mira, teñen plan xeral moito antes que en Pontevedra. Quen? O plan xeral de Pontevedra, de Pollo e demais. O que deixou Franco aprobado. Non. Ahora, cal é o problema? Que ti logo, cando faz que se construyan edificios e que ao mesmo tempo se poidan facer casas por ali, que veña xente de fora a vivir para ali, iso é importante, que medre en población o Concello. Ahora, que é o máis triste? Que te atopes ahora con xente que comprou en barro vivendas e que hoxendía este arrepentida de haber comprado vivendas en barro. E por que está arrepentida de vivir en barro neste momento? Porque pensou que iban a topar os servicios que teñen outros concellos e se atopan que barro non lle dá o nivel de servicios que podían ter noutro sitio. Entón, iso é o máis triste, porque ao mellor agora, en vez de conseguir que máis xente, conocidos desas persoas que viñeron para ali, veñan a vivir para barro, pois o que conseguimos é que lle den mala imaxe ao concello. E a máis, xente de barro que nós queremos que siga vivindo ali, que opte por marchar a outros sitios por a carencia de servicios e por a carencia de equipamentos. E ese é o problema máis grave que pode haber. Podes facer unha pregunta moi directa e espero que a resposta tamén o sexa. Antes saleu o tema dos impostos. Nesta nova legislatura, que pensan facer cos impostos? O Partido Socialista, que pensa facer con eles? Bueno, nós xa dixen antes que ás veces che entregan as cousas tarde, mal e arrastro, e temos que, para empezar, decir a verdade, sempre decir a verdade. Nós temos moi claro que cando foi a votación do tema do catastrazo, o fixemos mal, non actuamos ben, e penso que erramos nese aspecto. Eu mesmo tamén fixen un acto de contrición cos meus compañeiros, que tamén fun criticado por eles, e nos equivocamos. E hai que reconocer cando te equivocas. Penso que debe ser así. Eu fago sempre, cando me equivoco, o que fago primeiro é intentar emendar o meu error e solucionalo. Nos encanto, e teño que facer esta aclaración, porque senón non quedaba ben eu, e quero decir que nos no noso programa vai unha rebaixa hasta o máximo permitido, o que máximo nos permite a lei, ata que pase esta situación de crisis. É dicir, temos desde un abaratamento nos custes ou eliminación dos custes, se a lei non o permite, do imposto do icio para novas construcións no polígono tanto Barro Meis como no polígono de Sequeiros, intentar axudar as empresas no máximo posible. Vamos intentar que o lixo, a auga, porque a auga ten un imposto enorme co canon da auga, non polo que cobra é a parte da Xunta, é a que realmente costa eso do canon da auga que tanto nos contaron, e ao final resulta que ves o recibo e ao final o que máis costa é o canon da auga. Ademais, de feito, en Barro hai unha desigualdade por o tema de que hai un baremo que se cóbraselle máis ou menos a todos igual, uns consumen máis, outros consumen menos, e os veciños tamén, eso teríamos que igualalo, porque hai veciños que consumen moito, a mellor non lles importa, pero os que consumen pouco, din porque un que consume por 20 ten que pagar igual que un que consume un solo. Entonces, intentaremos abaratar, incluso baixar todo o que podamos. O BNG, que propostas terían nesta materia? Que pensa que hai que facer cos impostos? En todo caso, en canto ao problema dos recibos de contribución, e que hoxendía non ten volta atrás. Por eso que, aunque non estaba nese pleno que se aprobou por parte dos outros grupos a suba de contribución, evidentemente ali estaba o BNG, e o BNG argumentou o porqué non se podía facer naquele momento. É evidente que agora non se lle pode dar marcha atrás porque non podes cambiar os valores catastrais. Pero si se pode facer é intentar que eses solares que aparecen como solares nos núcleos e que non teñen as condicións de tal porque non as reúnen por a falta de servicios, a falta de accesos, que deixen de tributar como solares, que ese terreno industrial que son toxeiras hoxendía e que van tardar moitos anos en deixar de selo, deixen de tributar como terreno industrial. E logo, evidentemente, hai impostos como de circulación que están 30 por riba por encima do que marca como mínimo o Ministerio de Economía, e entón é o que se pode revisar, e logo xa fixemos fai meses, xa fixemos a proposta de que todas aquelas empresas que se asenten en Barro creando novos postos de traballo paguen o mínimo posible que permita a lei, que teñan unha exención máxima
polo feito de crear novos postos de traballo, porque nos parecenos que neste momento o Concello ten que estar máis interesado en que se creen postos de traballo no benestar da xente que en recaudar impostos para encher as arcas municipais. E en materia de impostos, vostedes que farían? Vamos a ver. En materia de impostos, catastro, IBI, estamos por debaixo do que nos marca a lei, por debaixo. Estamos pagando neste momento un 0,35, un 0,36 pactado con catastro, subidas graduales ao longo de 10 anos, cando o mínimo que nos permite a lei é un 0,40 do valor catastral. Entonces, bueno, eu a vos non vos interrompín absolutamente nada. Entonces, ten o valor catastral. Os valores catastrales os fai catastro, os fai Hacienda. Non os facemos nós, non os fai o Concello. Pero aprobas o Concello. Vamos a ver, pero que non tens nada que facer. Pactamos con catastro subilos paulatinamente ao longo de 10 anos. Estamos en este momento por debaixo do 0,4 sobre o valor catastral, que é o mínimo que lle permite a lei a un Concello de menos de 5.000 habitantes. Entonces, aí, bueno, o tema outro de que aqueles terrenos que non se pode edificar estén exentos, xa están exentos. Eso xa o pedimos nós, están exentos. E logo hai outro tema. O tema do polígono industrial, dos terrenos industriales da zona nacional 550, por lá ali no monte de indo hacia Pontevedra, ali a zona de San Amar ou Lombo da Maceira, bueno, eso, vos lo dixo, ten o sacarlle a contribución e o descalificar ese terreno, propoñédelle aos donos a ver se o aceptan, porque claro, por aí está proyectada a A57, o sabedes como a min, bueno, como por aí está proyectada, decídelle aos donos que lle sacamos por aí a calificación do terreno, espera un momentiño, que calificación do terreno a ver se vos lo aceptan, porque eso está falado xa con algúns deles, e decídello, propoñédello, porque claro, non podes pretender cobrar como un valor un terreno industrial cando é unha monte. Imos cambiar de asunto, creo que xa quedou clara. Como terreno industrial porque iba a pasar por aí a 57. No, é que está proyectado aí un polígono, está proyectado aí un terreno industrial. Home, non miramos por lado, concellos do lado, vou a dir o mismo, por que ven Froiz Pavarro? Porque Pollo, gobernado 20 anos polo Bloque, foi incapaz de sacar adiante un polígono en Fraga Moreira. A culpa da Xunta. A culpa da Xunta. Imos avanzar, señores. Ali onde gobernado sodes un fracaso de gestión. Pontevedra, Pollo, Cesures, un desastre. Cobrando. Imos avanzar. Estamos brillando. Imos avanzar. 32 anos. Imos avanzar cara aos servizos sociais, porque tamén eu creo que é unha cuestión interesante que seguramente aos veciños e veciñas de Barro lle interesa saber cales son as súas propostas. O que pasa que xa me advirten que estamos nos 28 minutos, polo tanto, imos ter pouco tempo para falar diso. Vou dar un minuto a cada un para que me comenten moi brevemente que propostas teñen nesta materia. Comezamos co Partido Socialista. Bueno, nós vamos a intentar, vou intentar ser o máis resumido posible, nós vamos a intentar crear que en Barro todas as xeracións que temos, desde nenos hasta maiores, poidamos telos metidos nun programa de actividades durante todo o ano. Para iso queremos facer unha cousa, queremos crear un centro cívico interxeracional onde se abalque desde un neno pequeno ata unha persona maior. Queremos crear que as persoas maiores teñan un punto de encontro, un punto de reunión. Nos encontros veciñais que estamos facendo nos solicitaron eso, nos solicitaron a xente maior, incluso alguén quería que se recuperara a festa dos vellos, incluso, é dicir que a xente maior necesita sentirse entre eles, pois relacionarse, falar, incluso poñen de exemplo, ou caen portas, ou caen noutros sitios deses bailes e tal, e nós vamos lle dar actividade a todas as persoas, desde os nenos, a xuventude, aos maiores. E despois, relacionado co tema de asuntos sociales e do tema da axuda ao fogar e todo eso, nós consideramos que debemos velar porque todas as persoas que necesitan de verdade o servicio o reciban, debemos facer desde o goberno un esforzo porque o equipo de goberno sepa quen son as persoas que necesitan eso de verdade e saber se hai algunhas persoas que mellor non o necesitan e o están usando, velar porque eso sexa así. Non estou dicindo que en Barro este pasando porque non o teño controlado nese aspecto, pero sí sei que nós o que queremos é dar un servicio bo e aproveitar os recursos que temos, a empresa que hai ahora mesmo que vai dar o servicio e que dé o servicio e velar, falando do concurso que fixemos, do concurso público que foi adxudicado a esta empresa, que o servizo do fin de semana sexa como da semana.
Xosé Manuel. Bueno, para nós o fundamental é a xente, non? A xente é o máis importante, ten que ser protagonistas tanto da xestión municipal como os seus máximos destinatarios, non? E entón é evidente que temos que buscar a maneira de que a xente se sinta protagonista. Entón o que imos facer é que poidan relacionarse, evidentemente, e coincidimos co que di o candidato do PSOE, que é importante que se relacionen as distintas xeracións. Entón é importante que haxa un centro de maiores para facer as súas actividades diarias e a súa relación e ao mesmo tempo que haxa unha casa de xuventude na que poidan compartir as distintas xeracións as distintas experiencias que teñen e interrelacionarse entre eles, non? É certo que ademais de ter uns espacios onde poder convivir e dedicar o seu tempo libre e de esparcemento, tamén é importante de vez en cando facer algún tipo de proposta de actividade que sirva para que a xente se relacione en todo o Concello. Nós pensamos facer unha xornada de convivencia da xente maior porque é algo que botan de menos para poder compartir un día inteiro facendo as súas cousas e vendo a veces xente que non se atopa dun Concello para outro, non? E logo é evidente que hai que estar moi atentos ás situacións de emerxencia social que existen en todos os concellos por culpa da situación económica que estamos a vivir e logo ser moi exixentes diante da Xunta de Galicia, que en todo caso é a administración que ten competencias en servicios sociais para que non se lle siga oprimindo e apretando a xente maior e intentando que a súa vida sea o máis digna posible, non? Sí. José Antonio, cales serían as propostas do Partido Popular en servicios sociais? Eu escoitando eso, parece que en Barro non facemos nada. Parece que ali non hai nada. Recentemente, a pesar de que ambos os dous grupos, uns opoñían, outros abstiñan, porque a veces non sei quen vota en contra ni a favor, acabamos de dedicar ese edificio que tanto critican, que se que chaman o Castelo do Alcalde, según a publicación do Bloque, por decir que mitad da primeira planta está dedicada a servicios sociais. A unha oficina. Unha oficina. De servicios sociais. Oficina sala de espera. Non, deixadme falar, coño. Pero Deixadme falar. Se sea política de asuntos sociales do Concello, vamos a ver. Propostas, por favor. Disculpa. Fala. Se non, findes pa aquí, eu marcho, Fala. Cada estamos no seu sitio. Non, pero entonces falade, Imos, José ou Antonio, deixadme por favor. falar a min, se queredes, se non, me deixedes falar. Disculpa. Bueno, acabamos de dotar o servicio de servicios sociales, asistenta social, por decir alguna cousa, porque parece que non hai nada en Barro, dun local, dunhas oficinas dignos, e onde hai unha sala de espera e un locales, penso, que adaptados aos tempos en que estamos, co voto en contra de ambos os dous grupos. Solo unha disculpa nada máis. Sería bo que as actas do Concello recollen que todos vamos, votamos a favor de que fora palía. Eu creo que vamos a ter que quedar mañana no Concello. Se non me deixas falar, pois É non falo. É bo que sea riguroso, mira. Votamos todos a favor. Non, pero se non me deixa, pois tenéis que empezar. 20 segundos máis. Votamos todos a favor deso, home. Pero se votamos a favor deso, houve un concurso público para unha empresa que fixera eso. A ver, xa quedou claro que vostede votará a favor os dous. Claro. Ten 20 segundos, por favor, acabe. Barro está integrado con todos os concellos en todos os servicios de axuda no fogar, de emerxencia social, de axuda á muller integral, de drogodependencia e de toxicidade. Está integrado en todos, con todos os concellos e temos todos os servicios. Todos os servicios. Ben, queda claro tamén. Quedan claras as posturas de cada un de vosotros. Se queres que a política de asuntos sociales é facer unha oficina e unha sala de espera... Temos moitas máis horas de axuda ao domicilio que moitos concellos de 15 e 20.000 habitantes. Moi ben, pero por favor, non nos estés dicindo... Por favor. Parece que non hai nada, porque non hai nada ali, que non estamos nada. Baixamos os micros, por favor. Chegamos aquí nesta segunda parte, xa nos pasamos uns minutiños de tempo, pero, bueno, aproveitaremos ahora rapidamente con estes anuncios publicitarios e volvemos ca recta final deste debate.